O Bloque Nacionalista Galego temos que trasladar a enorme preocupación que nos está a suscitar a situación que atravesa a atención primaria na nosa cidade. Temos casos numerosos de persoas que nos están alertando de que as citas de atención primaria, mesmo as citas de atención telefónica, se están demorando por semanas. Citas que se pediron a inicios deste mes que están sendo dadas en vésperas xa da propia Noiteboa ou mesmo algunhas citas que non se poden dar ata a apertura da Axenda de Xaneiro. Unha situación que afecta de maneira especial pois as persoas maiores, mas tamén se están dando casos preocupantes no que ten a ver coa atención pediátrica. Teremos unha atención primaria que non está suficientemente dotada tanto de medios como, sobre todo, de persoal, está a supoñer un grave perigo, un grave risco para a saúde das viguesas e dos vigueses, porque ademais suporá tamén incrementar as posibilidades de saturar a atención hospitalaria por derivarnos asuntos que deberán ser atendidos pola atención primaria a través das urxencias. Urxe, por tanto, unha modificación, un cambio radical na política sanitaria que comece por reforzar esa primeira liña de combate sanitario que é a atención primaria para evitar que as viguesas e os vigueses sigamos a padecer non termos prácticamente posibilidades de acudir ao médico sin termos que agardar moitos días e mesmo semanas para termos unha cita.